Cando Ana Quiro debutou como presentadora do seu propio programa semanal na TVG, xa levaba décadas nos escenarios. Primeiro en Barcelona e Madrid, e logo de volta á súa terra, onde ofrecía máis de 100 concertos ao ano. Por iso tiña moito sentido que aquel programa tivera o título de Toda unha vida. Dende decembro de 1996, cada mércores ás 9:30, convocaba artistas internacionais, nacionais e galegos, e tamén daba un espazo ás orquestras. Na mesma noite uníanse no plató cantantes tan dispares como a recentemente falecida Encarnita Polo, a Orquestra Marimba e Luis Eduardo Aute. Foi neste gran plató onde amosou tamén as súas dotes como entrevistadora, que tanto aproveitaría posteriormente para as testemunhas en Tardes con Ana. Ti eres unha muller moi temperamental no escenario. Na túa vida privada eres así tamén torbellino? E por suposto tamén lle daba ao seu público o que quería, as súas cancións. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. Durante 2 tempadas, Toda unha vida foi unha cita musical na que se mesturaban xéneros e xeracións, pero os momentos máis emotivos producíanse cando Ana se reencontraba con amigos ou cando se permitía o luxo de invitar artistas que admiraba dende nena, como Marifé de Triana. Ana non ocultaba as súas emocións e esa foi unha das claves do éxito. A boa audiencia fixo que a Televisión de Galicia pensara nela para as súas tardes. Na nosa televisión, na televisión de todos os galegos. Toda unha vida finalizou en 1998 para dar paso a esa nova etapa televisiva de Ana. Cando faleceu en 2010, Galicia inteira chorou, pero a súa música segue presente. Gracias por estar aí, moi boas noites e un biquiño moi forte. Gracias!